O Concello de Poio recibirá máis de 720.000 euros da Deputación de Pontevedra para mellorar a imaxe e a mobilidade na parroquia de Combarro. A achega permitirá financiar o 100% do proxecto que se desenvolverá entre os núcleos de Casalbito e o Padrón. Que tal, saúdos? Entre tanto, Cambados vai recibir 300.000 euros do Plan Máis Provincia da Deputación para continuar ampliando a súa rede de saneamento e abastecemento. Vemos os detalles destes proxectos dentro dos minutos, antes titulares. A subdelegada do Goberno na Coruña desprazouse a Taboiro para analizar as necesidades de conectividade no municipio. Na xuntanza co alcalde, representantes de Rede Aberta avanzaron na dotación de fibra óptica a aqueles núcleos que permanecen aínda sen cobertura. O PSOE buscará que o Concello de Pontevedra se pronuncie en contra de Altria, macrocelulosa que se quere construir en Palas. A formación levará unha moción ao vindeiro pleno denunciando a xestión da Xunta arredor deste proxecto que, recordan, terá impacto negativo sobre a conca do río Ulla e a ría da Arousa. Gealsa e a Cruz Vermella renovaron o seu convenio de colaboración para seguir desenvolvendo o programa Ludieduca cos centros educativos. Xa hai máis dunha década que se implantou este proxecto en colexios de Boiro e a Pobra para promover a educación en valores. O Concello de Meis celebrará o Día das Letras Galegas cunha romaría. Vaise celebrar o 17 de maio na Casa de Parga cun especial protagonismo para as pandereteiras e cantareiras. As actuacións musicais iránse sucedendo ao longo de todo o día con formacións locais. O peche da xornada vira da man das lembranzas. E hoxe nas Novas tamén poderán ver o vídeo co que a Comisión de Festas de Caleiro marca o inicio da conta atrás pro San Isidro Labrego, que se vai celebrar nesa parroquia de Vilanova o 17 de maio. Este ano a Comisión dá o golpe cunha parodia da coñecida serie A Casa de Papel. Despois vemos ese vídeo que xa está dando moito que falar nas redes sociais. Un vídeo, por certo, que xa poden ver íntegro en canalriasbaixas.com. Así imos comezando as novas do día. E antes de nada, o xulgado do penal número 2 de Santiago condena a un veciño da parroquia ribeirense de Olveira a 9 meses de prisión por un delito continuado de maltrato animal contra a súa cadela. Os feitos tiveron lugar no 2019, cando o agora condenado someteu o animal a todo tipo de sufrimentos. Segundo se recolle na sentenza, mantiña atada e encadeada de forma permanente sen proporcionarlle comida e bebida algunha, nin tampouco atención veterinaria, ata o punto de provocarlle un fallo cardiorrespiratorio que acabou coa súa vida. O acusado, que recoñeceu os feitos ante o tribunal, foi condenado ademais a 4 anos de inhabilitación para ter animais ou exercer profesións ou actividades de comercio relacionadas con eles. Ademais, deberá indemnizar con 100 euros a Callejeros Barbanza, que xunto coa protectora El Refugio foron as que se presentaron no proceso. E da política, o Partido Socialista buscará que o Concello de Pontevedra se pronuncie en contra de Altria, macrocelulosa que se pretende construir en Palas. A formación levará unha moción ao vindeiro pleno denunciando a xestión da Xunta ao redor deste proxecto que, segundo lembran, terá un impacto negativo sobre a conca do río Ulla e a ría da Arousa. O polémico proxecto para construir a macrocelulosa Altri no Concello de Palas de Reis, en Lugo, estará presente no vindeiro pleno de Pontevedra. Será a través dunha moción do Partido Socialista que busca que a cidade lidere a oposición institucional contra este proxecto. O Concello de Pontevedra se dirixe ao Goberno de España para manifestar a súa oposición frontal á construción de Altri en Palas de Rei e, en xeral, na Comunidade Autónoma de Galicia, e reclamarlle ao Goberno de España que, en liña
do que fixo hai uns días rexeitando xa unha primeira parte desas axudas públicas que Altri tiña solicitadas, que se rexeite e non se lle conceda ningunha subvención ni ningunha axuda pública a este proxecto. A moción ten tamén como obxectivo dirixirse ás 4 deputacións galegas e á Xunta de Galicia. Reclama ao Goberno autonómico que impulse proxectos industriais do século XXI. Que a Xunta de Galicia e Alfonso Rueda teñan un plan industrial para Galicia que é xusto que non teñen, en lugar de seguir financiando industrias contaminantes en connivencia demasiado evidente con portas xiratorias e con intereses que desde logo nada teñen que ver cos intereses dos galegos e co futuro económico e social de Galicia. O voceiro socialista repasou a tramitación que se realizou do proxecto dende que comezou a súa andaina no 2021, un proceso que asegura Puentes estivo marcado polos cambios e o escurantismo. Toda unha actuación da Xunta de Galicia sospeitosa, oscurantista, que a Xunta de Galicia está pedindo que se lle dean 250 millóns de euros a unha empresa que vai xerar 250 postos de traballo, 1 millón de euros de fondos públicos por cada posto de traballo que vai xerar esta empresa a costa, insisto, da nosa paisaxe e da nosa ría de Arousa. A moción foi ditaminada hoxe positivamente pola Comisión de Medio Ambiente do Concello de Pontevedra, cos votos a favor de PSOE e BNG. O PP, pola súa banda, votou en contra. Viámolo en portada, o Concello de Poio recibirá máis de 720.000 euros da Deputación de Pontevedra para mellorar a imaxe e a mobilidade na parroquia de Combarro. A achega permitirá financiar o 100% do proxecto que se desenvolverá entre os núcleos de Casalbito e o Padrón. Da contía total, 180.000 euros proceden do Mais Provincia. Os fondos restantes, case 550.000, proveñen dunha achega enmarcada no plan extra asinada esta mañá. A Deputación de Pontevedra financiará o 100% do proxecto de mellorada a mobilidade que o Concello de Poio quere levar adiante en Combarro. A actuación está orzamentada en 720.000 euros, dos cales 183.000 proceden do Mais Provincia e os 545.000 restantes do plan extra. Que vai a conexionar dúas parroquias, como a parroquia de San Xoán e a parroquia de Combarro, que vai a permitir dar un acceso seguro pois desde as mariscadoras, desde os turistas, desde os peregrinos e sobre todo pois vai a permitir pois recuperar un entorno tradicional como é no caso de Casalbito e dar pois unha nova entrada o que é en este caso o conxunto histórico de Combarro. En concreto, o proxecto busca a mellora da conexión entre os núcleos de Casalbito e Pereiro co de Combarro. Realizarase unha actuación integral que contempla a renovación dos servizos básicos e a conexión con diferentes puntos de interese da contorna, como a praia do Padrón, Pedaporta ou a senda peonil proxectada na PO 308. Principalmente por dar cobertura en superficie e tamén por abaixo desde o momento en que se renovan todos os servicios, algo moi importante que moitas veces cando transitamos por esas vías aparte que hai baixo terra é fundamental para os veciños e aí, pois con moi bo criterio, propónse a renovación como tamén toda a eliminación das barreiras arquitectónicas e os materiais polos que opta para dar solución a esta conexión nun enclave tradicional como é Combarro. Así mesmo, proxéctase unha pavimentación nova en toda a superficie de intervención, eliminando as barreiras arquitectónicas, limitando o tráfico rodado e creando unha zona de prioridade peonil. Pois nas zonas con interés, en este caso pois cultural e tradicional, leva uns acabados pois en pedra, nos entornos dos lavadoiros, nos entornos dos cruceiros e tamén pois vai a dar un acceso ao que é a playa do Padrón, para que aqueles turistas ou visitantes e veciños que queiran utilizar outro acceso para chegar ao conxunto histórico de Combarro, pois teñan outra alternativa distinta ao que pode ser a Plaza do Chousa ou que pode ser a Rúa do Mar. Ademais desta colaboración, o Concello ten previsto recibir este ano de mans do organismo provincial un total de 1,88 millóns de euros a través de programas do Servizo de Cooperación, como o Plan Mais Provincia e o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Entre tanto, Cambados vai recibir 300.000 euros do Plan Mais Provincia da Deputación de Pontevedra para continuar ampliando a súa rede de saneamento e abastecemento. O proxecto contempla 10 actuacións nas parroquias de Vilariño, Corbillón e Castrelo.
Hoxe vimos aquí a presentar que o próximo venres vai a Xunta de Goberno unha obra de prezo de casi de 300.000 euros que consiste en 10 actuacións no Concello de Cambados de saneamento e abastecemento de agua. Son actuacións en varias parroquias do Concello, desde a Diputación de Pontevedra, pois o Cambados, un dos concellos tamén beneficiarios do máis provincia máis grande da historia da Diputación de Pontevedra. Son case 100 vivendas, 100 familias que se van a beneficiar destas actuacións de servicios básicos, fundamentalmente en 3 parroquias, Vilariño, Castrelo e Corbillón. Bueno, pois son actuacións de abastecemento de auga municipal, hai unha actuación importante na avenida Vila García, en Vilariño temos unha actuación importante que é a ampliación da rede de saneamento, que se vai a instalar un pozo de bombeo e que vai a dar servizo a 10 vivendas. Esta mañá chegáronse ata Cambados os deputados provinciais Javier Tourís e Marcos Guisasola. Alí repasaron con membros do goberno local o proxecto que se vai a cometer íntegramente con fondos da Deputación. Ademais de ampliar a rede de sumidoiros, reforzarase a rede de suministro de auga, mellorando a súa capacidade de cobertura. O proxecto estructúrase en 10 actuacións diferenciadas, 8 centradas en saneamento e 3 no abastecemento. Entre outros, en Fornos prevese a instalación de varios colectores e a execución dun novo bombeo. Entre Agobe e Cortiñas da Baixo tamén se levarán a cabo obras para conectar vivendas illadas á rede xeral. En Xesteira e Pasapeixón sustituiránse bombas na estación existente. Na avenida de Vila García executarase un novo ramal que conectará coa rede de abastecemento que xa hai. En Baltar, na parroquia de Castrelo e Samieiro, na de Vilariño, instalaránse novas tubaxes para conectar vivendas actualmente sen servizo ou con deficiencias. A previsión do Concello é que estas obras se vayan executando ao longo de 2026. E a subdelegada do Goberno na Coruña desprazábase hoxe ata Boiro para analizar as necesidades de conectividade no municipio. Na xuntanza co alcalde, representantes de Rede Aberta avanzaron na dotación de fibra óptica a aqueles núcleos que permanecen aínda sen cobertura. O obxectivo da xuntanza de traballo celebrada esta mañá no Concello de Boiro coa asistencia do alcalde, a subdelegada do Goberno na Coruña e representantes de Rede Aberta era avanzar na conectividade de todos os núcleos de poboación que conforman o termo municipal. Con este obxectivo, o Goberno Central ten en marcha varios programas enmarcados no Plan Único de Banda Ancha que desenvolve en colaboración cos concellos. Temos en marcha toda unha serie de programas en torno ao Plan Único Banda Ancha para cubrir todo o territorio. Esos planes únicos 22, 23, 24 están a desenvolverse e unha parte deles afectan ao Concello de Boiro. Entón o noso obxectivo é manter reunións cos concellos, en este caso co Concello de Boiro, para facer unha análise de como están evolucionando estes programas e que é o que nos queda por facer. É dicir, somos conscientes de que isto é un camiño no que o Goberno está apostando, aportando financiación para chegar a aquelas zonas onde as compañías non chegan, e iso facémolo a través do Plan Único, pero sabemos que tamén quedan zonas por cubrir. Ademais de detectar aquelas zonas que permanecen en sombra, estes programas permiten mellorar a súa cobertura a través dos servizos de Rede Aberta que ofrecen solucións ás operadoras interesadas en achegar as telecomunicacións ao rural, mesmo a través de conexión vía satélite. Para detectar aquelas zonas aínda que nos quedan sin cobertura con fibra óptica e, como digo, para darlle tamén ese servicio á veciñanza e esa información á veciñanza que moitas veces acuden ao Concello pois a preguntar como está e como vai a chegar ou cando vai a chegar esa fibra óptica ao seu núcleo de población. A verdade é que foi, como dicía antes, unha reunión moi frutífera que, que dará os frutos nos próximos días, sobre todo buscando esa coordinación e esa información que lle temos que trasladar aos veciños de Boiro, non? Co avance nestes plans, o Concello busca tamén contribuir á fixación de poboación no rural, de xeito que poidan contar cos mesmos servizos que os núcleos urbanos. Pois seguimos en Boiro. Alí o Concello está a levar a cabo estes días as obras de renovación do pavimento e mellora da seguridade viaria na subida á Espiñeira. A actuación, cun importe de algo máis de 147.000 euros, contempla a renovación do pavimento asfáltico en quente na totalidade desta rúa, no treito comprendido dende a rotonda de Cima de Vila ata o acceso ao polígono industrial. Dende o propio executivo informan que se trata da principal vía de enlace entre o núcleo urbano e
e o parque empresarial, así como o principal acceso ao Instituto de Espiñeira, que precisaba dunha renovación para mellorar a súa seguridade, tendo en conta o amplo número de vehículos que circulan cada día por ela. Ademais da reposición do pavimento asfáltico, a mellora prevé tamén a instalación de gardarraíz nas beiras, onde non existe protección e sinalización vertical e horizontal en todo o treito. As obras son financiadas con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña. E agora estamos en Rianxo. Alí o Executivo local recibe unha subvención da Dirección Xeral de Comercio e Consumo para a dinamización e revitalización do seu mercado municipal. A través desta axuda, por un importe de preto de 8.000 euros, executarase a redacción do proxecto técnico de mellora destas instalacións para a súa inclusión na rede de mercados excelentes de Galicia. A intención do Concello pasa tamén por presentar nas vindeiras semanas un proxecto de rehabilitación integral da Praza Virxe de Guadalupe, así como do propio inmoble do mercado e do aparcamento municipal. Unha iniciativa coa que busca transformar por completo esta zona central da vila, dándolle solución definitiva aos problemas de infiltración de auga que se veñen rexistrando nela dende hai anos. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Gealsa e a Cruz Vermella renovaron o seu convenio de colaboración para seguir a desenvolver o programa Ludieduca cos centros educativos. Xa hai máis dunha década que se implantou este proxecto en colexios de Boiro e a Pobra para promover a educación en valores. Hai 11 anos nacía o programa Ludieduca da man de Cruz Vermella e Gealsa. A iniciativa, que foi medrando ano a ano coa incorporación de novos centros, ten por obxectivo a educación en valores do alumnado de primaria. Nos colexios fan unha labor moi importante de enseñar aos nosos fillos e fillas, pero eu creo que hai unha parte que debemos encarar máis á sociedade xeral. E, na miña opinión, o programa Ludieduca ven a ser pois un pequeno paso nesa outra formación en valores, nesa outra educación que os nosos xoves necesitan. Tratamos de inculcar esos valores que creemos que a sociedade tanto necesita. Ese respeto, esa educación, esa igualdad, esa inclusión, es algo que tenemos que inculcarles desde pequeños y, por supuesto, gracias a Gealsa, pues estamos llevando a cabo este proyecto desde hace muchos años y la verdad para nosotros es algo muy importante. Nesta edición están a participar máis de 200 alumnos de terceiro de primaria dun total de 8 centros educativos de Boiro e da Pobra, cunha sesión mensual na que se imparten contidos transversais no eido social e medioambiental que complementan o programa lectivo. Nosotros comenzamos en este proyecto, lo conocíamos a través de Boiro, de Santa Baia, que teníamos profesorado que ahora está en nuestro centro, y nos pareció un proyecto que trabajar en valores, todos temas que en aquel momento eran transversales, que ahora además tratan todo tipo de competencias, no solo las matemáticas o la lengua, pero que se trabaja también todo en este tipo de materias, nos pareció un proyecto muy bueno. E consideramos que este programa Ludieduca, como outros que tamén representa a Cruz Vermella, axudan, colaboran, apuntalan, comparten e colaboran complementando esta formación que desde os centros tamén facemos. A principal novidade nesta edición é a incorporación dunha nova temática relacionada co uso e abuso das novas tecnoloxías. Que detectamos que teñen un uso incontrolado de esas novas tecnoloxías e entonces pouco a pouco o que facemos é vamos modificando os obxectivos e incorporando temáticas novas. A clausura do programa terá lugar o 19 de xuño cunha gran festa no Pazo de Goiáns. E a nova edición do programa Provincia Activa da Deputación de Pontevedra comeza a dar os seus primeiros pasos. En Cambados xa está en marcha un dos 13 novos obradoiros sobre envellecemento activo enmarcados nesta iniciativa. Trátase dun taller de memoria dirixido a persoas maiores da Asociación O Batuqueiro. Un programa que este ano pois se dotou de máis presupuesto, iniciamos o que é a rolda pois por toda a provincia do inicio dos cursos, neste caso un curso de memoria da asociación aquí en Cambados, encantados de estar aquí, animar a todas as asociacións a participar neste tipo de programas da Diputación de Pontevedra.
O obxectivo do programa é impulsar o envellecemento activo das persoas maiores, fomentando a participación e creando espazos de encontro e intercambio de experiencias. Nesta nova edición beneficiaránse case 250 persoas maiores de 13 asociacións de diferentes municipios pontevedreses, entre eles Sanxenxo e Cambados. En total, a Deputación ofertou neste 2025 obradoiros divididos en 6 bloques temáticos con propostas como plantas medicinais, pilates e gimnasia de mantemento, talleres de memoria, musicoterapia, teatro, restauración de mobles ou bailes de salón e canto popular, entre outras propostas. O programa Pontevedra Activa conta nesta edición cun orzamento de máis de 145.000 euros. Esta fin de semana a ciencia volverá a ser a protagonista en Pontevedra. A Facultade de Forestais acollerá os días 9 e 10 unha nova edición de Ponteciencia, feira que supón unha posta de longo do traballo que centros educativos e familias veñen realizando durante todo o curso ao redor do método científico. Este ano son 34 os proxectos de investigación que optan a algún dos galardóns dirixidos por 23 equipos de investigación distintos, entre os que hai centros de educación primaria e secundaria e tamén familias. Este ano unha das novidades é a estrea dun novo galardón que entregará o Centro Oceanográfico de Vigo. Ademais da entrega de premios e a exposición dos diferentes proxectos, a programación complétase con actividades e obradoiros relacionados con diferentes áreas da ciencia e da investigación. Non é unha feira que se poida facer en 2 días, sino que é a culminación dun proxecto. Houbo moitísimo traballo nos centros de ensino de Pontevedra en 23 equipos de traballo, de centros de ensino e algúns de familias, logo vos especifico. Hubo moitísimo traballo durante todo o curso, formándose no que é o método científico, desenvolvendo até 34 proxectos de investigación. Querido dar un pasito máis con este premio especial a la investigación marina, porque tenemos el interés de que nuestros jóvenes, nuestras familias, sean conscientes de la importancia que tienen los océanos en nuestras vidas. Un orgullo pues formar parte de este tipo de eventos, con el ánimo pues de un poquito colaborar con la sociedad, porque yo creo que las empresas pues tenemos que colaborar de alguna manera, ¿no? Y más motivo que este, pues que para alumnos y futuros pues talentos, digamos, que salgan, o en este caso en la Feria de la Ciencia, pues ya digo, que colaborar en este sentido. Vilanova celebra unha nova edición do Festival da Francofonía. Máis de 2.000 mozos e mozas de 24 centros de toda Galicia, entre eles 3 do municipio, deronse cita no pabellón municipal neste encontro. O festival serve para unir lazos entre os estudantes de francés dos distintos institutos, pero tamén para reivindicar que se fomente a aprendizaxe dunha segunda lingua estranxeira na ESO, algo que en España non é obrigatorio. O Festival da Francofonía que se celebra en Vilanova viviu hoxe a súa segunda e máis importante xornada, porque hoxe os 24 centros de toda Galicia que participan nesta iniciativa deronse cita no pabellón municipal para gozar dunha completa xornada de convivencia. Mateo e Celia actuaron como mestres de cerimonia nun evento no que todos os institutos participantes tiveron que demostrar as súas habilidades co francés e tamén co canto. Pois vai de fomentar estas cancións en francés para que volver recoller, traer máis o francés, xa que cada vez se perde máis, e só os dan os cursos de terceiro e cuarto da ESO, cando poderían tamén dalos os demais cursos e intentar que cada vez houbera máis xente que se interesara polo francés. Temos que presentar aquí no Festival da Francofonía, que ao final unha especie de reivindicación da importancia da lingua do francés, que últimamente está quedando bastante olvidada nos institutos. Cada vez hai menos xente con os profesores, cada vez hai menos xente que se apunta e toman ao final un pouco a asignatura como unha tontería, pero hai que tomarlo con a seriedade. Ao final unha lingua como outra calqueira é moi importante hoxe en día aprender idiomas. Na cita tamén participaron este ano 3 centros de Vilanova, o IES Abasella, o IES Faro das Lúas e o Colexio de Tremoedo. A rapazada vilanovesa explícanos que este é un gran evento polo que pasa enriba do escenario, pero sobre todo pola convivencia que se crea entre os distintos grupos. Nós somos daqui de Vilanova e a experiencia foi moi boa, xa temos vido outros anos, nada, a canción preparámola na clase uns meses antes, nada, traémola e cantámola aquí. Sí, está moi guai, sobre todo cando quedas a dormir e así,
pois estás ca xente que está por aquí e sempre falas con ela, fas moitos amigos. Pois, bueno, pouca xente dormeu, estamos un pouco cansosos que dormimos aquí, xa que somos rapaces, estaban a berrar e esas cousas. Pásamelo moi ben e nada, unha experiencia para recordar e volveríamos a repetir. Este encontro arredor da francofonía celébrase dende hai 14 anos, máis alá da parte festiva serve tamén para reivindicar que no ensino público a aprendizaxe dunha segunda lingua estranxeira sexa obrigatorio, non algo opcional. Es una vergüenza que es el único país de la comunidad donde no hay 2 idiomas obligatorios. Entonces debe de ser que como nuestros políticos no hablan idiomas, pues no quieren que estas generaciones lo hablen. Ahora, para estas generaciones futuras, el hablar el inglés va a ser como hablar gallego y castellano, lo va a tener que hablar todo el mundo y va a haber que hablar non só el francés, a lo mejor francés e alemán. Este encontro da francofonía inclúe tamén outras moitas propostas como unha ruta en catamarán pola Ría da Arousa ou unha visita á Casa Museo Valle Inclán. O Concello de Meis celebrará o Día das Letras Galegas cunha romaría. Vai ter lugar na Casa de Parga o 18 de maio cun especial protagonismo para as pandereteiras e cantareiras. A festa arrancará xa a media mañá coa intención de que a veciñanza vai ali pasar o día e comer de campo. As actuacións musicais iránse sucedendo ao longo de toda a xornada con formacións locais. O peche virá da man das lembranzas. As letras galegas vanse vivir en Meis cun gran festexo popular. O Concello organiza pro 17 de maio a segunda edición dunha romaría que busca ser un punto de encontro entre toda a veciñanza arredor da nosa lingua e da nosa literatura. Este ano a cita vai ser na finca de Parga. É a segunda romería que facemos e en esta ocasión, pois vai a ser como a primeira e vai a ser pois nun lugar pois para nós moi emblemático que é na Casa de Parga. Vai a ser a romería das letras galegas e este ano pois como a romería pois as letras galegas se dedica pois ás cantareiras e as pandereteiras, pois o que tratamos con esta romería é darlle pois protagonismo aos grupos que temos en este concello, tanto de cantareiras como de pandereteiras. A romaría arrancará xa ás 11:30 da mañá e aínda que haberá opción de mercar ali o xantar, a veciñanza poderás achegar con el dende a casa para comer de campo todos xuntos. O que se trata é de que a xente veña a pasar o día, vai haber pois tableiros para quen se queira quedar a comer, quen queira traer da súa casa a comida, vai haber un posto de comida tamén e de bebida en esta ocasión a cargo do Zacán de Club de Fútbol, pero tamén coa posibilidade de quen queira tamén comer de campo por toda a finca. Pois nos estaremos encantados de ver un día pois que a finca de Parga retome vida e que haya moitísima xente. E por suposto a música local será a gran protagonista. A 1 do mediodía actuarán as cantareiras de Madialeva. Xa pola tarde, a partir das 6, será a quenda das pandereteiras de San Lourenzo e do grupo folclórico O Trevo. O broche final virá da man das lembranzas. Nesta ocasión vamos a estar acompañados por un rapeiro que se chama Habló Pablo, que é da Coruña, co que fixamos 2 temas en colaboración que estrearemos ese día. Están petando moi duro nas redes, esperamos que cheguen a ser canción do verán, que están propostas para eso e bueno, pois aí estaremos. A programación inclúe tamén unha exposición dos traballos de varias asociacións de mulleres rurais do municipio. Tamén haberá xogos tradicionais para que a rapazada goce tamén desta xornada festiva. E a Pobra tamén presentaba esta mañá as actividades organizadas pola Concellería de Cultura para este mes de maio co gallo da celebración do Día das Letras Galegas. Será unha programación do máis variado dirixida a todos os públicos e que se prolongará ao longo de todo o mes. Co fin de satisfacer os gustos de todas as idades, dende pequenos a maiores, a Concellería de Cultura que dirixe Patricia Lojo deseñou para este mes de maio, mes das letras galegas, un cartel do máis variado, con exposicións, teatro, presentacións e diversas actuacións musicais. Eu creo que estas actividades que estuvemos traballando nelas pois teñen un obxectivo común que é poñer en valor pois un pouco a nosa cultura, a nosa lingua e fomentar un pouco e crear tamén espazos de encontro e de reflexión ao arredor da lingua galega, non? Ademais, sobre todo neste momento, que a lingua galega pois está así un pouco decaída. A programación arrancará xa este vindeiro venres día 9, coa inauguración da exposición da Pobra para o Mundo, realizada polo alumnado da Escola Fernández Varela, na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler. Nesta exposición vanse mergullar en algúns aspectos da nosa cultura, do lugar onde vivimos, do noso patrimonio, dos nosos lugares, pero a vez relacionándoos con diferentes países e outras culturas,
Con esta idea, o profesorado que quería era que tanto os nenos e as nenas pois aprendan a importancia de coñecer o seu lugar onde viven, ademais de coñecer outros lugares e pois aunar un pouco o respeto entre uns e outros. Un dos días máis destacados na programación será o propio Día das Letras Galegas, o sábado 17, na que o Concello decidiu darlle protagonismo ás agrupacións locais, coa actividade pola vila de Remudas. Imos ter a colaboración dos grupos daqui do Concello, Arrancadeira, Xiada e Eiradela, que van facer pola vila, démoslle por título Pola Vila de Remudas. Entonces van a ambientar as nosas plazas, as nosas rúas, un pouco pola mañán, desde as 12:30 hasta as 2:30. As actividades do Maio Cultural na Pobra terán continuidade coa estrea da curtametraxe Adeus Berta, de Fernando Tato, no Cine Elma, o día 23, para rematar o día 30 coa presentación do libro gañador da 7ª edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro, Cando o Mundo é Azul, de Óscar Reboiras, ás 12 da mañá no auditorio da Biblioteca Vitoriano García Martí. Máis cousas, a Asociación de Empresarios de Ribeira celebraba esta mañá o sorteo da campaña do Día da Nai. O premio de 1.000 euros foi para Yolanda Paz por unha compra realizada na tenda de moda infantil Marfil. A afortunada gañadora da campaña do Día da Nai de Ribeira foi Yolanda Paz. Grazas a unha compra realizada na tenda de moda infantil Marfil, resultou agraciada co primeiro premio dotado con 1.000 euros a gastar nun só día. Sorteouse tamén unha cea no restaurante Chicolino que foi parar a Mercedes Fungueiriño, clienta de Xade, e 2 cestas de compra de 50 euros doadas polo Gadis, que recaeron en José Ramón Santamaría e Antonio San Pedro, que rexistraron os tickets de compras en Decorlux e o Capricho respectivamente. Dende a entidade destacaron o éxito da campaña, cunha participación récord a pesar da súa curta duración. Pois super satisfeitos en esta campaña, en comparativa ca do ano pasado foron 2.600 tickets de registrados o ano pasado, este ano son os 3.700 e pico de tickets, con tal co que vemos que realmente estas campañas si nos funcionan, unha campaña que apenas son casi 20 días do que é o transcurso de dicha campaña, no cual estamos super convencidos de seguir por este camiño. Sin máis, a darlle as gracias aos afortunados por confiar no comercio local, e en ese sentido seguiremos traballando para que sigan dinamizando Ribeira en estas campañas. E agora un apuntamento deportivo, máis en concreto de remo, porque a Pobra volverá a ser escenario esta fin de semana dunha nova competición remeira, neste caso Campeonato Territorial Norte de Traiñeiras. Será o sábado e o domingo, en ela daránse cita ao redor duns 10 clubes da zona norte de Galicia nas categorías cadete, xuvenil e absoluta, tanto en modalidade feminina como masculina. A Dársena Comercial da Pobra será escenario esta vindeira fin de semana dunha nova proba remeira, neste caso o Campeonato Territorial Norte de Traineriñas, que organiza o Club de Remo Puebla en colaboración coa Federación Galega de Remo. A competición desenvolverase en 2 xornadas, o sábado a clasificatoria, mentres que o domingo disputaránse as finais. Os 4 primeiros clasificados de cada categoría conseguirán o pase ao Campeonato Galego Xunta de Galicia de Traineriñas, que se celebrará a fin de semana seguinte en Cabo de Cruz. O sábado pola tarde temos son as regatas de clasificación para o domingo, que se clasifican os 2 mellores clubes de cada tanda e o mellor terceiro tempo, e despois, sí, o domingo xa hai que poñer toda a carne no asador e clasifícanse para o Campeonato Galego os 4 mellores, vale? Quedaría só un eliminado, pero sí, os 4 mellores van para o Campeonato Galego para a semana seguinte que se disputa en Cabo de Cruz. Na proba participarán ao redor de 10 clubs da zona norte de Galicia, nas categorías cadete, xuvenil e absoluta, tanto na modalidade feminina como tamén masculina. Pero máis ou menos pode ser que hai algún club con respecto ao campeonato de Bateis. Pero a diferencia do de Bateis, este é un campeonato territorial, non é provincial como en Bateis, así que a maiores podería vir o Club de Remo Celeiro se tuvera algún equipo, que é, digamos, o club que practica banco fixo na zona de Lugo. Pero, bueno, daqui da zona do Barbanza, sea nunha categoría ou noutra, eu penso que estaremos todos os clubes, despois logo da zona de Ferrolterra, pois outro tanto, falta saber se da zona de Coruña e Mera, pois tamén traerán algún barco, pero, bueno, penso que poden chegar, sí, tranquilamente a 10, 11, 12 clubes, cada un ca súa representación. Dende o Concello, a entidade que colabora tamén coa regata, destacaron a importancia de poder acoller un evento deste nivel,
que pon en valor a localidade, ao tempo que se promove o deporte base e se reforza o papel do remo no municipio. Para a nosa vila é unha honra poder acoller un evento deste nivel que pon en valor o noso litoral, promove o deporte base e reforza o papel do remo no noso concello. Sobre todo facer un chamamento aos aficionados, porque é unha competición moi bonita de ver, a Tenerilla, e que hai que dar un pulo entre todos, pulo entre a federación, pois facendo un calendario máis amplio, un pulo entre os aficionados que se arriben ao Peirao pois a animar os seus equipos e a disfrutar do día, e un pulo pois os clubes. Os clubes teñen que involucrarse máis, temos que sacar todos a Tenerilla ao mar. Bueno, xa toda unha tradición en Caleiro. Falamos do vídeo de presentación das festas de San Isidro o Labrego, unha peza audiovisual coa que a Comisión de Festas inicia a conta atrás para un dos días máis agardados nesta parroquia vilanovesa. Este ano fano cunha parodia da Casa de Papel. A festa vai ser o 17 de maio, incluindo entre as súas propostas o reparto de chourizos con pan de millo ou o tradicional desfile de tractores. Quedan con ese vídeo no que coñecerán tamén máis detalles da programación deste ano. Chavales, Operación San Isidro 2025. A operación é ter a festa a Caleiro un ano máis de San Isidro. De Ousensa vas te encargar ti, Iván. De Ousensa, e prefere que a ordena, encargo meu. En Caleiro, vas ir ti e ti. Currase Pantrijeira é cousa miña. Cuidado que as de San Miguel xa empezaron a pedir pola general tamén. Pode ser unha zona un pouco turbia. Ojo que as casas, que cando entramos cerran a persiana por aquí. Pero hai que ir por aquí, por detrás, que aquí hai ventanas onde nos vigilan. Esas casas que quedan atrás, que vin de mañán, vin de pasado, vin de pa semana, que facemos con elas? Olvidado o lema. O que hai seguido 2 veces, unha segunda non se volve. Iso está de terra. A nosa lacra, os que van á festa de espuma e despois non dan nada na casa. Ojo con eses tamén, hai que vigilalos. E o novo fichaje, por onde vai? Que veña polas sinas, que xa vai pasar frío. Pois veña, Moncho, bota viño. E señores, non vos olvidar, disfrutar do proceso. Atención, patrullas, aí veñen os do ano pasado. Señor, ves que vais moi contento. Onde ides con tanta gana, con tanto énfasis? Pois vamos levar o cartel de San Isidro 2025. Bueno, parece moi ben. Podo ver? Por supuesto. Pois moitas gracias. Vou confiar en vos, espero que teñades un bo ano, porque senón non se fai festa este ano. Digo o capitán, Poden ustedes continuar. Bueno, a ver que ven este ano logo. Volveren a gañar estes desgraciados. Pero se é posible outra vez. Outro ano máis. Parádeme por un maquinillo amarillo con saco de tipo de... Ai, pai.